Turno para o Grupo Parlamentario Popular. Ten a palabra o señor Fariñas. Moitas grazas, señora presidenta. Señor do Casar, eu nunca lle dixen a vostede que lle faltara coherencia. Ao revés, tirei unhos piropos que vexo que non lle gustaron. Claro, nin lle dixen a vostede nunca que fora tozudo e perseverante. Nunca. E nin lle dixen nunca que tocara de oído. Quen lle dixo foi o anterior portavoz de Educación, que hoxe é o conselleiro. Pero insista vostede, e voulle dicir o mismo que lle contestaba ele. Persevere, señor do Casar, persevere. Acórdase agora. Ben, pois non me acuse a mí nunca máis de decirche esas cousas, pero se o bota de menos, digo yo. Non hai problema. Bueno, centrándonos na nosa iniciativa, bueno, na iniciativa que debatimos hoxe, señor Ron, necesidades educativas especiais non só son necesidades educativas, son tamén especiais específicas. E deso é do que está vostede a falar aquí hoxe. Pero é que en Galicia, como estableceu as condicións o informe Warnock, como vostede sabe perfectamente, en Galicia xa hai décadas que temos definido o sistema integrado de tratamento docente das persoas con necesidades educativas especiais e específicas. Xa hai décadas. E en base a que se optou polo tratamento pedagóxico? Pois pola integración. Pola integración no sistema de educación ordinaria. Iso foi o que se fixo xa hai anos. E non lle quero atribuir o mérito a ninguén. Simplemente unha decisión que se tomou. O señor Pombo sabe desto. E entón están no sistema ordinario. Punto. A partir de aí, que podemos decir? Bueno, críticas, de acordo. Ustedes poden criticar en o que están, pero este é o goberno que máis solícito foi con todas as necesidades puntuais específicas de cada un dos centros de Galicia. O que máis. E agora falaremos deso. E cúmplense escrupulosamente os catálogos que se aprobaron no ano 2007, firmados polo bipartito e polos sindicatos. Escrupulosamente. E nalgúns casos, como vimos ver hoxe, pois incluso por enriba do que marcan os catálogos. E todo isto acompañado de que é certo que, ainda que a vostedes les pareza que non influe, se influe. E nunha etapa de restriccións de ingresos económicos de disponibilidade orzamentaria. Dice, claro que nos gustaría ter moito máis, claro, e todos queremos máis e máis e moito máis, pero a realidade é a que hai, non hai máis. Por outra banda, claro, circunstancias puntuais de cada un dos centros, pois en todos e cada un deles, 1.419 centros hai en Galicia públicos, aos que poden acceder todos e cada un das persoas con necesidades educativas especiais. E todo se trata individualmente a cada unha esa necesidade puntual específica. E despois dun informe rigoroso, profesional, adoptanse as medidas para dotar de persoal correspondente ao objetivo, mellorar o desenvolvemento da actividade docente e mellorar dentro do posible a atención ao alumnado. Non hai máis objetivos. Caso concreto ao que nos referimos hoxe. CEIP de Vite. Dice, bueno, é verdad, aumentou a matrícula este ano. Efectivamente, aumentou a matrícula de 180 a 196 persoas. Das cales oito necesitan, efectivamente, axuda no desplazamento e con necesidades específicas de educación. Estamos de acordo. Ben, non tomou ninguna decisión, recortes, todo o contrario. Señor Ron, todo o contrario, vostede sabe, o que me extraña que veña aquí con esa ladaíña. Desdobrou o curso de primaria, de primeiro de primaria, ou non se desdobrou dotando do personal docente necesario? Sí. Incrementou o cadro de personal con un PT máis? Sí. E un cuidador máis? Sí. É verdade que a día de hoxe teñen tres especialistas en pedagogía terapéutica, é dicir, un máis que o ano pasado? Sí que é verdade. Tres cuidadores dos cais, dous a tempo parcial? Sí, pero é un máis que o ano pasado. Non hai ese recorte que vostede di ao revés. E todo despois, insisto, de levar un estudo rigoroso das necesidades que se requerían para este curso. E dígolle, está por encima do catálogo. Está por encima do catálogo que vostedes aprobaron no 2007. Que pensarán entón vostedes, señora Iglesias, dos que aprobaron o catálogo no 2007, se ten vostedes opinión con respecto ao que estamos a facer hoxe? E por outra banda, eu non sei como se pode recuperar a confianza nos diputados e na política do Partido Popular cando non se tuvo nunca.
cando non se tivo nunca. Polo tanto, non traballo para que vostede recupere a confianza que nunca tivo en min. Nunca. Resumo da actuación de hoxe, da actuación respecto ao Colexio de Vite. Señorías, no curso 2015-2016, o Colexio de Vite está moito mellor que o ano pasado e que os anos anteriores. E esa é a realidade provocada por un estudio que se contempla perfectamente esa necesidade. Se dota, e iso foi o que fixo a Consellería, innovacións utópicas como a señor Ron, que casi nos quería decir que por cada neno con necesidades educativas especiais un coidador, señor Ron, poucas utopías como esa, lástima, non fora posible. Mais nada e moitas grazas, señora presidenta. Moitas gracias, señor Fariñas. Turno de peche de réplica para o señor Ron Fernández. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio dos